Marchamos de excursión. Saímos de Pontecesures en autobús. Destino... Nos vamos de excursión a la isla de San Simón. Nos vamos de excursión a la isla de San Simón. Cargados de ilusión, emprendimos a nosa aventura. Las ruedas del autobús girando van, girando van, girando van. Las ruedas del autobús girando van por la ciudad. El chico dice: ya viene el autobús, ya viene el autobús, ya viene el autobús. El chico dice: ya viene el autobús por la ciudad. A viaxe en bus foi genial, non paramos de cantar. Loi roubou pan. Na casa de San Juan. Quen é? Quen é? Si, ti. Eu non fui. Entón, quen foi? Sheila. Sheila roubou pan na casa de San Juan. Quen é? Si, ti. Eu non fui. Entón, quen foi? Xiana roubou pan na casa de San Xoán. Si, ti. Entón, quen foi? Uxía roubou pan na casa de San Xoán. Si, ti. Entón, quen foi? Isaura roubou pan na casa de San Xoán. Si, ti. Eu non vou. Entón, quen foi? Nós está de Chirirí. Quen foi? Quen foi? Foi. Yo. Abi. Abi roubou pan na casa de San Xoán. Quen é o día? Quen é? Si, ti. Eu non fui. Entón, quen foi? Paula. Paula roubou pan na casa de San Xoán. Quen é? Si, ti. Eu non fui. Entón, quen foi? Igor. Higo roubou pan na casa de San Xoán. Quen é? Si, ti. Eu non fui. Entón, quen foi? O conductor. Oh! O conductor roubou pan na casa de San Xoán. Quen eu? Si, ti. Eu non fui. Entón, quen foi? A profe. Oh! Serena roubou pan na casa de San Xoán. Quen eu? Si, ti. Pois si, roubeino todo, todiño, para facer os bocadillos da excursión. Dende a autopista divisamos a illa de San Simón. Cruzamos a ponte de Rande. Chegamos a nosa primeira parada. Meirande. O Centro de Interpretación da Batalla é o Patrimonio Cultural de Rande, situado na fábrica do Alemán, unha antiga fábrica de conservas. En Meirande contáronos que a comezos do século XVIII houbo unha guerra na que España e Francia loitaban contra Inglaterra e Holanda. Dende Habana saíu unha expedición cargada con tesouros moi valiosos. A flota da Plata, por conflitos da Guerra de Sucesión, en lugar de ir a Cádiz, a flota da Plata mudou o rumbo cara a Rías Baixas para poder afondar. Durante un mes estiveron descargando tesouros, mentres navíos franceses os protexían, postos en forma de media lúa na ría. Pero os enemigos atacaron con 150 buques, ao ver que estaban en inferioridade
de condicións. Queimaron e fundiron os seus propios barcos para evitar os ingleses e holandeses levasen os seus tesouros. Intentaron levarse un galeón chamado Santo Cristo de Maracaibo, que creían que iba cargado de ouro. Pero á altura das Illas Cíes, afundiu. Moitas lendas hai sobre os seus tesouros, agochados na ría de Vigo. Percorremos meirande, empapándonos destas historias de galeóns e tesouros. Ao rematar esta visita tan interesante, o noso barco estaba agardándonos. O capitán pirata dábanos a benvida para embarcarnos na aventura da illa de San Simón. Dentro do catamarán repuxemos forzas tomando almorzo. A Garda Civil apareceu en lancha para comprobar que todo estaba en orde. E por fin atracamos en San Simón. Nada máis entrar na illa, atopábanos ca estatua de Mendiño, Joan de Cargas e Martín Cogas. O primeiro que fixemos foi ir á central eléctrica, onde se atopaban os aseos. Despois dirixímonos ao noso campamento base para deixar as mochilas na casa dos oficios no mar. Xa estábamos listos para comezar a coñecer a illa. A illa de San Simón pertence á parroquia de Cesantes, no concello de Redondela. Atópase na ría de Vigo. Ao longo da súa historia, foi un mosteiro, un lazareto, unha cárcere e un fogar para nenos orfos. Entramos na capela, ali había unha imaxe de San Simón. Ten as mans cortadas, xa que os saqueadores pensaban que estaba repleto de ouro. Ao ver que non é así, deixárono. Introducímonos nun laberinto. Case nos perdemos. Percorremos a illa visitando os seus edificios e coñecendo a súa historia. Esta illa ten o acceso restringido. Por eso, durante a nosa visita, os edificios estaban pechados. Podemos mirar a través da ventá ao futuro e maravillarnos cas vistas da ría de Vigo e da ponte de Rande. Ata podemos gozar dunha conexión en directo da televisión pirata. Coñecemos o actual hotel da illa, que só abre en ocasións especiais. Antigamente albergou un hospital, pois a illa de San Simón foi un lugar de carentena, no que mandaban aos enfermos de cólera. Cruzamos a ponte que une a illa de San Simón coa illa de San Antón. Ambas illas miden 250 metros de longo e 34 de ancho. Mentras cruzábamos, cantamos a canción de pirata.
Nesta pequeña illa descubrimos grandes cosas. Hicimos unha pequena casilla de vidro, que era a residencia da pirata Cris. Falar dentro facía moito eco. Chamounos a atención unha extraña forma na pedra da muralla. Era onde os presos facían as súas necesidades. Tamén había un pequeno cemiterio. As vistas de toda a ría e dos povos que a rodean son preciosas. Encontramos unas pisadas de pedra no chan. Son un monumento aos presos que foron fusilados na época da dictadura nesta illa. Entramos no museo, no que coñecimos a Francis Drake, un pirata sanguinario que queimou a illa. De novo cruzamos a San Simón para situarnos diante dunha placa. Nesta había un submarino, o Nautilus, obra 20.000 leguas do viaxe submarino, de Julio Verne. Xusto en fronte, unha estatua do Capitán Nemo emerxe da auga. Cando a marea está baixa, ata se poden ver buzos ao seu redor. Seguimos camiñando pola illa, gozando da súa natureza. Va buscando su tesoro navegando a San Simón. El capitán Nemo lleva el timón navegando en inmersión. ¡Bravo! Un saludo. Bailamos no paseo dos buxos centenarios, pero de tanto camiñar abríxonos o apetito. E volvimos ao campamento base para comer. Es la hora de comer, Tengo hambre, tengo sed, es la hora de comer. tengo hambre, tengo sed. De postre, xogamos un pouco. Vamos a jugar un juego conmigo que me gusta mucho a mí. Tienen que fijarse bien en lo que digo si se quieren divertir. Vamos a jugar el juego conmigo, ¿qué más podemos decir? Aquí están presentes todos tus amigos, nos queremos divertir. La mano izquierda va adelante y la derecha para atrás. Pongan las manos al revés y muevan todo lo demás. Todos aplaudan fuertemente si este juego les gustó. Ahora hagan lo que quieran mientras que las toco yo. Os monitores organizaron varios xogos moi divertidos. E despois tivemos que marchar. La vida pirata es la vida mejor. La vida pirata es la vida mejor. Sin trabajar. Sin trabajar. Sin estudiar. Sin estudiar. Navegando en el piratón. Navegando en el piratón. Adiós.
abandonamos a illa. De novo a bordo do catamarán, divertímonos un montón. Arriba de todo, as vistas eran sorprendentes. San Simón, illa do vento, refuxio dun dragón, desterrado do inferno, acubillado teu carón. Coca infame dunha lenda que se tinxe de dolor. ¡Bailamos! Atracamos en Meirande para coller de novo o autobús. Destino ao cole de Pontecesures. Sedíame unha ermida de San Simón, e cercaronme as ondas que grandes son. Eu atendendo o meu amigo, eu atendendo o meu amigo. Estando na ermida diante do altar, e cercaronme as ondas grandes do mar, eu atendendo o meu